que hai algo de crisis, e eu xa recortei as uñas, recortei a barba, enchedevos e bebede, pasado ben sobre todo. ¡Que viva o carnaval! Cae o gorro, deixadlo aí. Os meus respetos ao novo alcalde, deixo, señor Urco, e as miñas condolencias tamén polo seu desfenestramento á anterior corporación municipal. Deixen o pelelico que non me vai facer falta, deixa aí, por pechando a cabeza. Pontevedreses, pontevedresas, pontevedreses, pontevedresas, que queredes? Con máis peito, pontevedreses, pontevedresas, que queredes? Aí, se fala todos nós, veña! A bufé que nos fai falta alegría. Levan anos rifándonos, levan meses rifándonos, dende Berlín, dende París, dende Madrid. Anuncian recortes aeitos en soldos, en orzamentos, en pensións, mais non nos van quitar a alegría! Pontevedreses, pontevedresas, que queredes? Terra é do Antroido, é de Pontevedra, o Rabachol, sempre disposto a censurar os excesos de petulancia, sexa de o alcalde, do arcebispo ou do militar, con iso que berraba Rabachol. Vai de aí, Lambón, berremos como Rabachol. Vai de aí, Lambón, 1, 2, 3. Estamos no centro da festa, estamos no centro do Carnaval Universal. Pontevedra mantén un diálogo directo con Brasil. Pontevedreses, pontevedresas, que queredes? Se festa queredes, festa queredes. Antroido pirata, desembarco da burra negra. Mais Lacón, ou nós, ou o colesterol. Ben, e agora, nestas das comparsas, pídolle aos nicádegos, veña, baixádevos todos e todas. Imos facer 30 segundos de boureo contra a xente repugnanta que non lle gusta o carnaval. Veña, baixad, abaixo, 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 abaixo. Ben, estamos preparados, estamos preparadas. 30 segundos de berros contra os repugnantes que non lles gusta o carnaval. Vai! Para que probe vestir un día unha blusa estampada. Sí, falo a ti, Angela Merkel. Ven a Pontevedra, Angela, proba a colada e cambia o pulso da política continental. Mirade que grande honra. Eu que son un soteiro da calle da Torre, agora presidente do goberno do Reino de España. Eu sei que foi unha boa entroidada. Un momentiño, que non me metín co alcalde. Espero que desculpe o presidente da Xunta e o señor Louzán, pero non hai tempo para meterse con todos. Espero que lles abonde con que me metese co seu xefe, o único ser humano que aínda se retira a balnear a Sanjenjo. A Sanjenjo, así como dúas coitelas. En fin, señor, falemos do alcalde de Filestrado. Señor Miguel Anxo Fernández Lores, por que é tan modesto? Como di Mourinho, por que? Por que é tan modesto e non quiso ser candidato á Xunta de Galicia, home? Por que? Por que? Por que non marchou a Santiago con Guillerme Vázquez? Non se dá de conta que algúns habían agradecerlle ben perdelo de vista de Pontevedra? Por que? Por que? Como corpo Pontevedra, dame Antroido, Pontevedra, dame vida, dame festa, ponte Antroido, Pontevedra, dende a rúa ata as estradas. Vai Madeira, isto é... De cara ao inaugurado